Es un boneco roto. Una marioneta que se move a merced do que lle dito seu amo. Os teus movimentos son controlados ao máis mínimo detalle e a túa vontade non é túa, senón dele. Suxeitas fíos que te controlan baixo medo de que podan ser cortados, de que che sesguen a vida e quedes nun caixón arrumbado. O teu destino cambiará cando eses monicreques xa non teñan dono e ti pases a ser máis que unha simple marioneta.